Ola, bo día, son Roberto López de Chantada e temos unha granxa en ecolóxico eu e máis a miña muller. Este negocio naceu no 2017, montamos a granxa para unha integración e, bueno, no 2023 salímonos e intentamos facer nós a nosa propia distribución e a nosa marca. Un día normal no noso traballo é un día moi largo, porque hai que vir, recoller, botar as galiñas, volver á tarde metelas, clasificar e, aparte deso, somos un pouco valientes e decidimos facer nós o reparto ás tendas directamente, para que non chegue o ovo roto e non haxa problemas ao servidor. Nosos ovos están nas tiendas físicas pequenas de ecolóxico. A nivel Galicia intentamos chegar onde podemos. Desde enero do 18 estamos certificados co CREGA. A certificación do CREGA realmente vale para todo, non? Pero sobre todo a hora de defender o que realmente queremos e temos aquí. En Galicia podemos ter todo ecolóxico sen problema ningún e a hora de chegar ás tendas, ao levar o sello do CREGA, non hai nada moito máis que dicirles. A diferencia dun ovo ecolóxico, un ovo convencional ou un ovo campeiro, aquí non se poden dar medicamentos, non se pode dar nada ás galiñas. Se baixa a posta, nada, o mellor que temos é que estén fora, e co pasto e que coman o de fora, non se pode facer nada. Aí está a diferencia do ovo. Hai unhas leyes, hai que cumprilas, xa non é cumplir as leyes, é que é a necesidade de que sea ecolóxico así. A xente debería consumir produtos ecolóxicos un pouquiño por nós, non? Polo noso corpo. Todo o que metemos para dentro somos nós. Todo hai que empezar pola alimentación. O noso plan de futuro sería poder medrar un pouquiño e mellorar un pouquiño no sistema de logística. Intentar ir todas as semanas, e non semanas sí e semana non ás tendas, pero bueno, é complicado.